O certo é que a día de hoxe, no que podemos decir xa que é pues, a recta final da legislatura, o que temos é unha subida de tasas das escolas infantis e o inicio da súa privatización. E decir que non se cumpre o compromiso de traspasar as escolas infantis á Consellería de Educación, non sabemos nada deste compromiso que non solamente se deu no Parlamento, sino que despois dun Consello da Xunta se fixo público efectivamente polo presidente da Xunta de Galiza e a nosa preocupación que sin llevar adiante este compromiso encarecemos o precio das escolas infantis e iniciamos un camiño moi peligroso que é o camiño da súa privatización, unha rede que costou tanto esforzo durante a etapa bipartita que fora unha rede pública de escolas infantis. Aquelo de decir de que a austeridade non iba a tocar os servicios públicos, os servicios sociais básicos, e a renglón seguido nos presentan recortes e privatización deste tramo de educación. A privatización non é simplemente unha cuestión ideolóxica, porque a privatización supón que o beneficio se vai a ir ás empresas privadas, a determinadas empresas privadas van a sacar lucro desa privatización no ido do ensino, polo tanto vai a recortar a calidade educativa que viñan a prestar estas escolas infantis e ademais vai a supoñer maior precariedade laboral para as persoas que están e que estaban a traballar ou que traballarán no futuro nas escolas infantis. E tamén vai a impedir un acceso en igualdade de oportunidades e en igualdade de condicións, como hasta agora viña sendo o acceso a estas escolas infantis por parte do persoal. Outra contradición é o compromiso coa igualdade. O compromiso coa igualdade que manifestou en determinadas ocasións o Partido Popular rómpese con estas dúas medidas que veñen a tomar porque vai a dificultar aquelo que todos defendimos coa Lei de Servicios Sociais, coa Lei de Igualdades, da igualdade entre homens e mulleres e da conciliación da vida laboral e persoal. Con estas subidas tan dramáticas e tan escandalosas das tasas e dos precios públicos das escolas infantis, evidentemente, quen máis vai a perxudicar estas subidas vai a ser as mulleres que maiormente se ocupan, desgraciadamente, das labores domésticas e do cuidado e da atención aos fillos. É dicir, é un golpe á línea de frotación da corresponsabilidade e á línea de frotación da conciliación da vida persoal e familiar. Porque as subidas que se din do 19% das tasas dos precios públicos, para as familias que teñen que pagar o coste total do servicio, que non son poucas, tal e como afirma o Partido Popular, pois a tasa da atención educativa sube de 110 euros a 160. Eso é unha suba do 45%. O servicio de comedor escolar sube de 33 euros a 70 euros. Eso é unha suba do 112%. Digo isto a falta de coñecer os datos concretos e a publicación do propio decreto para as familias que teñen que pagar o coste total das tasas. Eses van a ser os incrementos, como ben din, nun momento de crisis e despois de non actualizar dentro 2002 o IPC, que les chaman eufemísticamente esta suba, unha actualización do IPC, tendo en conta que os salarios están sufrindo recortes en moitos tramos de renta e as subidas de IRPF prácticamente para todos os tramos de renta. Polo tanto, é un golpe máis ás maiorías sociais estes subidas de tasas. Pero tamén hai unha contradición en outros aspectos e pon en solfa aquel compromiso establecido polo goberno do Partido Popular do impulso demográfico, de aumentar as tasas de natalidade. É dicir, hai un castigo durísimo con estas uvas a calquer tipo de fomento da natalidade, porque todas as familias van a ter que pagar máis polos mismos servicios ou en peores condicións que viñan a pagar ata agora. Isto se suma a que os incentivos fiscais que había precisamente para facer e impulsar esa natalidade, que no ano 2011 eran de 4,95 millóns de euros, nestes orzamentos do 2012 pasan a 2,7 millóns de euros. Un recorte prácticamente do 50% nese impulso demográfico que tan necesario en este país que está perdendo poboación. E por último,
última cuestión que pon en solfa estas medidas é a suposta blindaxe ao financiamento das corporacións locais. A suposta blindaxe que ten o presidente da Xunta amosado en moitas ocasións ese compromiso de financiamento. Xa todos coñecemos as recortes que se fixeron no Plan Concertado de Servicios Sociais, pois tamén hai un recorte nos orzamentos de 2,5 millóns de euros para o financiamento e mantemento das escolas infantis que dependen dos concellos. Esa partida desapareceu nos orzamentos do 2012 e agora, para poder subsistir estas escolas infantis dependentes dos concellos, van a ter que aplicar estas subas de tasas ou condenalas á súa desaparición. Polo tanto, estes son os feitos, estas son as realidades e en ese sentido é polo que presentamos unha serie de iniciativas, a máis salientable, que vai levar despois consigo as mocións con propostas concretas de resolución e a interpelación que presentamos hoxe no Parlamento para pedir contas e explicacións ao Goberno destas medidas escandalosas e que veñen a desmantelar un servicio público de calidade e que veñen a gravar a maior parte das familias e pedíndolles, evidentemente, a rectificación destas medidas. A disculpa da crisis non pode servir outra vez como coartada para castigar as maiorías sociais deste país, as familias, as mulleres e os nenos e as nenas que van ás escolas infantis. Moitas gracias.